Saudos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Segundo incendio da temporada en Santiago, concretamente en Santa Cristina de Fecha, que arrasou case 50 hectáreas de monte. Este lume súmase o ocorrido en Billestro na madrugada do luns o martes e que deixou outras 20 hectáreas queimadas. A calor e o vento son os grandes aliados dos pirómanos nestas datas. Non en tanto no concello agardan que sexan casos puntuais. Tras o incendio de Billestro registrado na noite do luns o martes nunha zona de arbolado o carón do campo de fútbol da parroquia, os veciños de Santa Cristina de Fecha espertaron sobresaltados por un lume que comezara na madrugada de onte nunha zona próxima ao núcleo de Belén. As lapas avanzaron con rapidez por unha extensa zona de monte lindando ca estrada de Carballo. A arestora xa quedou extinguido e, a falta de datos oficiais, as primeiras cifras apuntan a unha superficie queimada que se achega ás 50 hectáreas. Estamos falando do máis grande de todo este verano, xa que ayer pois, a información oficiosa que tiña rondaba as 45 hectáreas. A zona pois, era zona pois, bastante de monte, con non demasiado valor digamos, ambiental ou meteorolóxico, e non houve pois, en ningún momento risco para as vivendas, aunque sí que, debido ao aire que se produciu, o fume sí que chegou a bastantes zonas poboadas. Dende o concello agardan que, a pesar destes dous lumes, o verán continue sendo tranquilo no que incendio se refire. Eu dixeno en abril, dixeno durante o inverno, dixeno durante o outono, o monte está igual que sempre. Cando se produce un acto deste tipo, pois a forza coa que vai e coa que avanza e ao número de hectáreas que devora pois é sustancial. Pois, tuvemos a desgracia de que nos a conceder aquí, levábamos un verán tranquilo, vamos a esperar a ver se seguimos con este verán tranquilo. Nese sentido, non houve ninguna novedade este ano con respecto aos anos anteriores en materia de prevención de riscos de incendios no Monte Galego. E volvemos a falar da nave 5 da Praza de Abastos despois de que o PP denunciara que só se van adxudicar 5 dos 10 postos dispoñibles. Hoxe quixemos coñecer a opinión de clientes e praceiros sobre o futuro deste espazo rehabilitado dentro do noso mercado. O Concello está a piques de finalizar o concurso para encher os postos da nave 5 e de novo sobrevoa a polémica en torno a este espazo da Praza de Abastos e que, segundo denunciou o PP, só se cubrirán a metade dos postos. Os praceiros, xa preocupados pola baixada da clientela, non lles acaba de convencer a idea do goberno local de encher a nave 5 con negocios de produtos elaborados ou semielaborados. Sinceramente, ti crees que a xente vai a comprar aquí algo para levar, para ir a comelo a casa? Tendo en conta que o 90% da xente que viñera aquí en esas condicións e características serían turistas que non van ir a comer nin a Barcelona nin nada que compraron aquí. O que compran aquí para levar a Barcelona ou outro sitio calquera será o produto que se vende no mercado, pero sin preparar. E tampouco os clientes ven con vos ollos o uso que se lle vai dar a nave 5. Que coman en donde quieran la gente, e punto. Se la quere llevar para casa, yo voy ahí, si me apetece comerla, y la como. Y si me apetece llevarla para mi casa, la llevo y la como en mi casa. Y ya está. Alguns comerciantes propoñen como alternativa destinar a nave 5 a crear unha especie de supermercado xestionado por eles mesmos. Explicaban que desta maneira a xente mercaría todo na praza e as grandes superficies non suporían tanta competencia. Desde xa fai moitos anos dixen que no mercado, tal e como está funcionando as cousas, o cambio das costumbres que hai, dos hábitos da xente, o que tiñamos que ter é un sitio como un supermercado, pero, ollo, non un supermercado. A idea inicial do supermercado non era mala, pero concebida desde un punto de vista, penso que, por que non poñera a nave 5, como pensaba eu, de unha especie de autoservicio con produtos que non hai no mercado, pero gestionada por nós, non meter a nadie aquí, non poñer o raposo, cargando o jardineiro. Con todo, hai opinións afins ao uso que se lle vai dar a nave 5, xa que algúns praceiros entenden que a idea de preparar comidas para levar fai que non perda a esencia de mercado. Eu esa de elaborar os produtos levados para a casa, pois pareceme bastante boa idea, solo que non sei se o mellor o que dixo a xente que quería poñer non é o produto adecuado. Eu recordo aquí fai tempo, que parece unha tontería, pero recordo aquí fai tempo que había un puesto de polos asados, por exemplo, que funcionaba moi ben. Pareceme raro que ahora mismo non haxa ningún puesto deso.
Creo que tamén yo ia uns chicos que querían facer de sushi, tamén me parece bastante boa opción, por iso que é unha cousa laboriosa que na casa non todo o mundo está disposto a facela. Bueno, por unha parte está ben. Por exemplo, se poñen cousas que a xente non sepa facer, está ben. Eu creo que sí, non? Con todo, a intención do Concello é adxudicar nas vindeiras semanas estes postos para que comecen a funcionar de cara ao outono. As festas do Apóstolo deixaron moi bo sabor de boca aos hostaleiros da cidade que case colgan o cartel de cheo a semana pasada en boa parte dos establecementos. En Liñas Xerais, o sector está satisfeito co que levamos de verán cunha media de ocupación superior ao 80% e agardan ter uns resultados semellantes nos vindeiros 3 meses. A temporada alta en Compostela está facendo honro ao seu nome, xa que os datos de ocupación dos últimos 2 meses están sendo moi bos. De feito, en xuño acadouse case 80% de ocupación, especialmente durante os primeiros 20 días do mes. E xa no mes de xullo, os resultados aínda foron mellores grazas ás festas do Apóstolo. Foi sorprendente, o sea, estivemos con unha ocupación moi boa durante os días anteriores ao Apóstolo e, bueno, supoñemos que tamén é porque estuvemos ca promoción de Compostela 5 estrellas, visita a Xullo, e queiras que non, pois, o que este nas redes sociales e todo fai ruido. E logo viñeron as festas do Apóstolo, que, como sempre, podemos falar dun éxito total, os hotéis do casco histórico estuveron casi o 100%, estamos lo cifrando en un 98% máis ou menos. Como é habitual, os hotéis do casco vello son os que teñen maior ocupación, pero agora no verán, as cifras tamén son positivas nos da periferia pola súa maior capacidade. Cando hai pois, épocas como o Apóstolo, así ou Puentes, pois a xente prefire os hoteiños de tantos, nos solemos estar casi sempre casi sempre solemos falar de que estamos completos, non? E eles sempre quedan con algunha habitación descolgada. Este ano non, este ano parece que vai a ser moi bo para todos. Pois, xa che digo, o terceiro ano esta da Misericordia influí moitísimo porque móvense grupos e os hotéis da periferia son os que teñen capacidade para aloxar a todos esos grupos. Agárdase que agosto e setembro sexan tamén moi bos e incluso outubro grazas ao WOMEX, a feira da World Music que chegará a Santiago na segunda quincena do mes. As festas do Apóstolo chegan ao seu fin esta fin de semana e, como sempre, os compostelans teñen unha cita xa tradicional dos festexos, o Día do Traxe Galego. Celebrarse o sábado co desfile da mañá e co concurso da tarde que rematará cunha gran festa na Quintana. Trátase dunha das citas ineludibles do Apóstolo que xa cumpre este ano a súa 37ª edición. Falamos do Día do Traxe Galego que encherá un verán máis as rúas do casco histórico de cor e tradición. A programación continúa a ser a mesma, cun desfile ás 11 da mañá que sairá da Alameda cara Praterías, para logo acudir á misa do peregrino e á recepción do Concello. Dende a Asociación do Traxe piden a implicación de todos, xa que para participar non fai falla inscripción previa. Para que os poñan ese día e saian con eles as rúas de Compostela, para enchelas de colorido e tamén as agrupacións, as escolas de música e de danza tradicional que fagan un chamamento aos seus alumnos e socios que neste día grande do traxe lles ofrezan os fondos de vestiario tradicional. Pola tarde comeza o concurso ás 4 en Bonaval. Daí sairá un novo desfile cos participantes ás 7:30 ata Quintana, onde se fará a exhibición dos traxes e a entrega dos premios. Pilar Astrai agarda superar a participación do ano pasado. Pedir que a participación para o certamen, porque, vamos a ver, é moi importante e todavía hai tempo. Todavía hai tempo, hasta mañá venres ás 14 horas, e que tamén é unha maneira de dignificar o noso traxe. Hai premios dependendo da modalidade que van dende os 600 aos 200 euros. Non deixamos a Quintana porque hoxe tivo lugar un concerto do máis especial. Foi o recital que ofreceu o coro San Luc Banaba Quintú chegado dende Costa de Marfil co obxectivo de achegar a cultura africana Compostela. O concerto foi grazas a ONG Egeire, que traballa no desenvolvemento de pequenas poboacións do país africano.
A Praza da Quintana encheuse este mediodía de ritmos africanos grazas ao coro San Luc Banabaquintú, que se incorporaron á programación das festas do Apóstolo co obxectivo de achegarnos un anaco da súa cultura. La interculturalidad hay que conocer para más. África se queda tan lejos, pero nosotros intentamos acercar África a la realidad de Galicia. Y África siempre han presentado las dificultades que encontramos ahí. Guerra, pobreza, miseria, hay de todo esto. Pero no queríamos quedarnos solamente en la parte negativa. Porque en el mundo hay parte negativa y parte positiva. Lo poco que tenemos queremos presentar. Este coro de Costa de Marfil chegou a Compostela grazas ao traballo de Desireo, presidente da ONG Egueiré, que leva dende 1974 traballando no desenvolvemento de pequenas poboacións do seu país. Xa leva 10 anos en Galicia e con este concerto quería agradecer a axuda recibida dende Galicia. Et puis la troisième chose, tu l'as déjà dit. Viene a dar gracias, porque en cuanto de Costa de Marfil, ven lo que el pueblo gallego, el pueblo español, están haciendo para nuestra población. Entonces ellos son testigos y vienen a dar testimonio de lo que hacéis y daros gracias por lo que hacéis con nosotros. Non é a primeira vez que veñen a nosa comunidade, de feito este verán se ofreceron varios concertos en Galicia. Dos 64 membros que forman a agrupación están en Santiago a metade, con idades que van dos 20 aos 80 anos. En clave deportiva, os amantes do running teñen a primeira cita do circuito Corresán este mesmo sábado. Se trata da primeira proba do ano a que se celebra en Angrois. Xa están inscritos máis de 500 corredores. Este sábado comeza a quinta edición do circuito Corresán, ca carreira que se desenvolve en Angrois. A proba comeza cos máis pequenos da casa ás 8:15 da tarde, mentres que a carreira de adultos arranca ás 9 da noite. Esta medianoite péchase a inscripción. Pódese participar de xeito individual ou por grupos. As dorsais poden recollerse mañá, de 10 da mañá a 10 da noite, e o mesmo sábado, de 10 da mañá a 7 da tarde, na sección de deportes del Corte Inglés. A seguinte proba será a carreira nocturna, que terá lugar o 3 de setembro. Mentres que o 18 celebrarase a máis dura do circuito, a subida ao Monte Pedroso. Quedaría para octubre a proba polos parques da cidade e xa o último día do ano a San Silvestre. Dende a Federación están moi satisfeitos xa que para esta edición xa están apuntadas preto de 500 persoas. Son un poquinho alicientes para que a xente poida meterse na dinámica do circuito. Entón, agora ábrese un primeiro prazo de inscripción para o circuito, na nocturna un segundo prazo. Neste primeiro plazo estamos arrozando as 500 inscripcións en circuito, co cal, bueno, estamos vendo que, de novo, Corresán é un circuito de carreiras asentado que está tendo, penso que, un éxito de participación, de novo, destacable, sendo a primeira oportunidade de inscripción. Momento de botarlle unha ollada a algunhas das nosas propostas para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Estamos rematando e facémolo coa predicción do tempo para a fin de semana, unha información que nos achega a Meteo Galicia. Mañá venres seguiremos ca mesma situación atmosférica, así os ceos estarán despexados con algunhas nubes no extremo norte na Mariña Lucense. As temperaturas mínimas non van ter cambios e as máximas pola contra subirán. O vento soprará moderado do nordés. O sábado o ceo alternará nubes e claros e estará máis anubrado no leste da comunidade, onde se registrarán incluso chubascos tormentosos. As temperaturas mínimas non van ter cambios e as máximas sufrirán un pequeno descenso. Os ventos serán frouxos do nordés.
O domingo persistirá certa inestabilidade atmosférica. Deste xeito agárdanse ceos que alternarán nubes e claros. Pola tarde medrarán nubes de evolución no sueste de Galicia que deixarán chubascos treboentos. As temperaturas terán un lixeiro descenso e os ventos soprarán febles do norte. Mañá venres en Compostela espertaremos de novo con nubes e claros e xa pola tarde os ceos despexarán. As temperaturas apenas van experimentar cambios e o vento será moderado do norte. O sábado a situación será parecida, pois de novo espertaremos con ceos que alternarán nubes e claros e que irán quedando despexados cara a tarde. O domingo a xornada estará caracterizada polo predominio de nubes e claros dende a mañá. As temperaturas máximas manteránse nos 26 graus e as mínimas descenderán lixeiramente. O vento será feble do norte. Ata aquí chegou o noso tempo de novas. Nos volvemos mañá con máis información. Que pasen unha feliz xornada.